É reproducir o Natal como ele vai enviar. Eu creo que o problema também é político. Eu creo que se não chega a vir a guerra, ou vamos aqui, que nem guerra houve, que foi um golpe militar fascista, as coisas teriam evoluído de outro jeito, ainda que havia polémica em torno a isso, mas que as coisas seriam diferentes. Agora, nas dificuldades que tem o galego para reaparecer como língua de cultura e como língua escrita depois, eu creo que teria muitas mais dificuldades se aparecer como com uma normativa que seria considerada como estrangeira. Porque tanto se collemos a norma Gal como a norma Padrón, non esquezamos que a norma Gal é casi portugués do século XVI, a norma Camões escribía moito parecido. Entón, hai un discurso, digamos, o discurso tolerante, que considera que o galego, o vasco e o catalán, que finalmente son línguas españolas que dan máis riqueza, máis tal. No caso do catalán teñen o problema de que hai unha parte de França, do Estado francés, onde se fala catalán, pero en fin, ali o catalán está casi a se extinguir, ainda que hai defesa dele. Pero en fin, o catalán, por outra banda, non ten estes problemas. E o catalán pues, non é a lingua de ningún país independente, non ser de Andorra, é un país bastante pequeninho. E o vasco, pois que tamén está dos dous lados da fronteira, pero a maior parte do lado español. Históricamente, ademais, ainda foi máis do lado español, como ocorreu co catalán, que perdeu territorio. Antes estaba prácticamente todo dentro do Estado español. Pero claro, o galego resulta que é unha lingua universal, ou seja, unha lingua que se recoñece inmediatamente como estranxeira, unha lingua que se fala en América, en África, en Asia, en Oceanía. Oficial, pois, na ONU, na Organización de Estados Americanos, na Organización pola Unidade Africana. E claro, se nós falamos unha lingua estranxeira, é que somos estranxeiros. Home, a transmisión xeracional, ou seja, isto está a saber que na Galiza, especialmente nas cidades e grandes vilas, está a perderse non xa en falante, sino en calidade. Cando escuitas na televisión galega é que fala xente dunha certa idade, é que fala xente nova, a comparación, o desgaste lingüístico do galego a nivel fónico é pavoroso. Cumprir non nos cumpriu. Se fixo todo o que pudo para cumprilos e adiantou moito. É curioso que hoxe haxa unha das referencias da norma Gal que chega a máis xente e que máis popular é o Novas de Galiza. Sin embargo, o Novas de Galiza non está ligado orgánicamente a Gal, que a Gal, os seus objetivos máximos, pois era chegar a que iso fose adoptado oficialmente por todo o mundo. Iso evidentemente non se chegou. Hoxe existen ademais outras organizacións reintegracionistas
aquel tempo non existía, né, que digamos pouco competidoras da Gal, daquelas veces hai movimentos de unidade. Eu penso que se pode chegar, tudo é escolher o texto. Sempre os textos podes encontrá-los tanto en Castelao como en Rosalía como noutros. O sea, nos quezamos que ese poema tremendo de Rosalía, ese da gaita galega, que di, pobre Galicia, non debes chamarte nunca española. Ah, podes ir máis longe. Pasa que, non sei, se falamos de narrativa, por exemplo, que é un xénero máis lido comúnmente, seguramente que entre os escritores novos pois será, podes achar obras máis atractivas que os dous de sempre de Castelao, podes, porque tamén en bastantes escritores novos dáse unha perda de riqueza lingüística bastante grande, salvo algunhas gloriosísimas excepcións, na que citaría, por exemplo, un caso dun home que non é precisamente reintegracionista, ainda que tampouco é belixerante, que é Bieito Iglesias. Agora, se tú colles un texto de Bieito Iglesias, verás tamén que, con que lle mude esa grafía, resulta un texto que pode ser perfectamente correcto en portugués.